Bos días a todos. Ben, sempre dicen que unha das razóns para facer isto que fago, para facer estes vídeos e para ter este canal, é poder dar a coñecer aos grupos emerxentes que están facendo cousas e boa música dende a nosa terra. E hoxe vos traio un grupo que, aínda que xa non é emerxente e que xa demostrou que se pode facer música por todo o Estado español falando en galego, tocando temas como a diversidade das linguas ou como os problemas que hai no Sáhara, pois hoxe vos traio os señores de aquí da Ría. Tiven a sorte de que a semana pasada pedíronme que fixera unha crítica do novo tema que han sacado o venres pasado, chamado Tambores de Guerra, e a verdade é que vos digo unha cousa: calquera cousa que faga daqui da Ría merece moito a pena, pero que esta vez xa saíronse do marco do que estamos acostumbrados a que les fagan. O dito, toda unha honra que me pediran a miña opinión. Escoitade o tema porque merece moito a pena, volo deixar aquí en comentarios fixao. Se tedes na vosa localidade, tedes un concerto dos señores de aquí da Ría, non perdades o tempo, ide a miralos porque isto, unha cousa grabado e outra cousa en directo. Un grupo que merece moito a pena. Veña, unha aperta enorme a todos.